O apelido materno ten dende 2017 os mesmos dereitos á hora de rexistrar un nome dun cativo que o paterno. Aínda que non existen datos oficiais, moitos expertos afirman que cada vez máis rapaces levan primeiro o apelido da súa nai, un feito ben visto pola meirande parte da poboación. Dende hai 8 anos, os apelidos paternos e maternos teñen os mesmos dereitos á hora de nomear un cativo. Aínda que o do pai segue prevalecendo sobre o da nai, cada vez son máis as parellas que optan polo da muller como primeira alternativa. Unha opción que, aínda sendo minoritaria, creou polémica no seu momento. Con todo, gran parte da poboación opta pola libre elección. A mí me parece, se os dous están de acordo, me parece genial, o sea, non hai que máis dá, diante que detrás, é igual, nada. Que se leven ben. Que se leven ben e cada un que faga o que queira. A min de maravilla, o seu do pai é feo, porque ten que ir antes. Para gustos, e depende da situación que teñas tamén na familia, non é só como se ti que a túa parella, o mellor levaste mal o pai que a súa familia non lle quere poñer por X motivos o seu apellido. Eso non o vexo tan mal. Unha alternativa que se permite dende o ano 2000, iso sí, con condicionantes. Nese momento, o apelido da nai podía ser o primeiro do cativo, pero no caso de discusión entre proxenitores, o paterno tería prioridade. Non foi ata o 2017 cando se aprobou a igualdade nese sentido, deixando ambos apelidos á elección dos pais. Non cambia todo, pois iso tamén é bo que cambia. Non ten por que ir antes sempre o pai, porque ten que ir o home sempre antes. Se nós somos tan potentes como os homes. Hai cousas que se fan toda a vida dunha maneira e co tempo vai evolucionando, é algo que non vexo mal. Quen aínda non tivo fillos afirma que, de darse o caso, sería unha situación a valorar coa súa parella. E entre os que os xa tiveron, algún mesmo daría marcha atrás no tempo para poñer o seu antes. Depende da situación na que me encontre a todos os niveles, personal, familiar, sería algo a valorar o mellor.